O Pazo de Congresos de Galicia vestiuse hoxe de gala para acoller a cerimonia de entrega das medallas Castelao, un recoñecemento co que a Xunta premia o labor de persoas e entidades que representan os galegos dentro e fora do territorio. Trátase de recoñecer nun ambiente solemne e cercano ás persoas, por así decilo, a unha selección galega. A unha selección galega que mellor nos representa dentro e fora de Galicia. O home do tempo, Santiago Pemán, o expresidente da Fundación Otero Pedrallo, Xoán Luís Saco, a xornalista Ester Eiros, o mestre Manuel Vila e o Centro Superior de Hostalería de Galicia foron os premiados neste 2021. Para min é unha satisfacción enorme recibir este agasallo. Penso que é simplemente o recoñecemento da actividade que mantiven toda a miña vida. Agradezco esta medalla, sobre todo, porque han conseguido que mi padre sonría allí donde esté. Nunca me imaginei que un mestre que traballou no rural galego e despois a última parte da súa vida laboral a dedicou a normalizar a situación escolar dun conxunto de rapaces galegos pertencentes á etnia xitana na provincia de Lugo, puidese ser distinguido coa medalla Castelao. O Centro Superior de Hostalería de Galicia quere facer partícipe deste galardón a hostalería galega. Ademais dos recoñecementos premiados, no seu discurso, o presidente da Xunta fixo un chamamento á unidade e á cogobernanza fronte á COVID, apelando ao espírito do Xacobeo. O camiño aproxima lugares distantes, acerca persoas que non se coñecían e rompe, en definitiva, os confinamentos artificiais que esquecen a unidade fundamental do xénero humano. Pois ben, a pandemia supuxo un ataque directo á esencia da galeguidade, que nos obrigou a ser como non queremos ser, a vivir como non queremos vivir, a estar como non queremos estar. Alberto Núñez Feijóo recordou tamén os galegos que faleceron durante a pandemia. Estámonos erguendo. A negra sombra cede, aínda que nos arrebatou familiares, amigos e compatriotas, cos que non poderemos celebrar o pleno rexurdimento do noso país. Non podemos ignorar que Galicia está incompleta sen eles. As medallas Castelao entreganse cada ano o 28 de xuño, coincidindo co retorno a Galicia dos restos mortais do galeguista Alfonso Daniel Rodríguez Castelao.